O tema das procesións de mortos e ou de ánimas é propio da literatura e das tradicións culturais da Europa occidental dende a Idade Media. E a zona xeográfica ibérica na que a Santa Compaña influiu máis notoriamente considérase que é o territorio correspondente á antiga Galicia, incluindo o norte de Portugal e Asturias, xa que esta zona posúe características que identifican como unha comunidade, reflectidas nos seus contos e na súa literatura testemuñal. Conta a tradición que a Santa Compaña é unha procesión de mortos ou ánimas en pena que percorren os camiños dunha parroquia. Pero a crenza na Santa Compaña está rexistrada por fontes vencellada a tradicións europeas de raigame diferente ao cristianismo e anteriores no tempo. Segundo o Dicionario dos Seres Míticos Galegos, os termos Santa Compaña e Santa Compañía son nomes erróneos por contaminación culta, aínda que poidan usuarse de xeito eufemísticos nalgures, dado que a compaña non é santa. A expresión ven do Sanctam Compania, que pode asemellarse a Santa Compaña. Non obstante, unha tradución máis literal sería que comen do mesmo pan, referíndose ao convite funeral no cal as ánimas levan os vivos para a procesión, sendo necesario finxir comer os manxares propostos e comendo un alimento propio, aínda que sexa pan que se leve no bolsillo para librarse. A vixencia deste mito de relación dos vivos e dos mortos na sociedade galega recoñécese polos testemuños de fontes escritas ao longo da historia e polas hipótesis de estudos. Na súa función de mito, a disgregación da crenza ilustra a desestruturación e a desintegración das partes constituíntes da antiga sociedade galega, é dicir, a desaparición dun estilo de vida tradicional anterior que se construe dende a urbanización e a industrialización modernas. Polo tanto, a cultura popular de finais do século XX e comezos do XXI considera a Santa Compaña como unha das lendas da mitoloxía popular galega máis arraigada no medio rural. A súa vixencia queda constatada por diversos documentos da Inquisición no século XVI e comezos do XVII, mencionando xa a crenza en Galicia de ánimas errantes que non foron nin ao paraíso, nin ao inferno, nin ao purgatorio. Risco considerou que o aspecto máxico da compaña é só unha manifestación de relixiosidade fora das normas e regras da relixión vixente, na que se atopan dunha banda ao mundo da realidade, os lugares da parroquia, xente do pobo viva ou morta e doutra banda, referentes do imaginario colectivo de códigos e símbolos culturais que vincula a visión o conceptual. Non existe ningunha descrición consensuada sobre o que é a procesión. Cada testemuña da crenza, e son moitas, pode ter unha descrición diferente. De todos os xeitos, o fenómeno explicado por aquel que o viu ou comunicado por outros é sempre unha realización singular. A comitiva pode ser semellante á da cazaría salvaxe dirixida por Odín ou por un dos seus substitutos. A comitiva pode referirse á hoste antiga das ánimas en procesión, sen esquecer que pode tamén ser unha derivación das procesións de meigas. Hai aquel que ve a Santa Compaña e hai aqueles que se poden chamar os crentes, que cren na súa existencia ou que dubidan vivindo no ámbito da súa crenza. No relato hai elementos da vida material que cada un pode recoñecer como unha realidade da súa vida cotiá, os lugares da parroquia, as casas, etc. Elementos que teñen unha realidade mental, as ánimas, os defuntos, etc. Así como elementos ficticios que só serven de decoración, o ambiente nocturno, as luces opacas, os murmurios inintelixibles, os corpos brancos e pálidos, etc. Dentro dos elementos que teñen realidade mental, pódense distinguir en aquelas ánimas da procesión que son de xente coñecida, vivos ou mortos, daqueles que son figuras en relación cos veciños.
A procesión adoita ir encabezada pola persoa viva que porta entre as súas mans unha cruce máis un caldeiro con auga bendita. Tras el, varias ánimas con cirios acesos, non sempre visibles, sígueno. A súa presenza faise notoria no cheiro a cera queimada e no vento que se ergue ao seu paso. A persoa viva que precede esta procesión pode ser un home ou unha muller, dependendo de se o patrón da parroquia é santo ou santa. Ademais, o portador da cruz non pode en ningún momento volver a cabeza nin renunciar aos seus cargos precedendo a Santa Compaña. Só será ceibado cando atope a outra persoa polo camiño a quen lle entregar a cruz e mailo caldeiro, momento no que estoutro pasará a substituílo. Para zafarse desta obriga de substitución, a persoa que vexa pasar a Santa Compaña debe trazar un círculo no chan e deitarse boca abaixo sen mirarlle a cara a ningún espírito. Mentres tanto, a persoa que leva a cruz e o balde vólvese máis branco e vai adelgazando a cada paso que dá, ata que consegue darlle o caldeiro a outro. O que si é comunmente aceptado é que a compaña produce medo, xa que é considerada como sinal de morte. Pode ser porque a compaña visita todas aquelas casas nas que axiña haberá un pasamento. Pode ser porque a compaña necesita dun vivo que leva a cruz e anda ás portas pedindo compañía. Malia que na maioría das historias a Santa Compaña realiza as súas aparicións de noite, hai tamén casos citados nos que se fala de saídas diurnas. A frecuencia pode ser de todas as noites á mesma hora como non. Cada visión é unha recreación e en cada localidade vai evolucionar segundo as necesidades socioculturais do grupo onde está vixente. Lisón Tolosona recolle en 1960 124 casos onde o motivo da procesión é para anunciar a morte, 32 casos para facer penitencia e 31 casos para castigar. Os nomes para chamar a procesión están relacionados co motivo da súa existencia. Outros nomes da Santa Compaña son as da noite: Antaruxada, Abisóns, Abexón, Enxamio, Estadea, Estantiga, Estandiga, Estadeiña, Pantaruxada, Pantalla, Procesión das Ánimas, Rolda, Roldiña, Visión, Visita, Xans ou Pantasmas de Vivos. Na miña vila din que a Santa Compaña é o espírito dunha persoa viva que pode ser un neno como unha persoa maior que guía unha procesión. Ese espírito pode que leve algo nas mans como non. Non se sabe porque depende de se se ve ou non. Tamén se di que leva un caldeiro con auga bendita. A Santa Compaña dice que pode aparecer tanto de día como de noite. A hora non é importante. A procesión da Santa Compaña pode empezar a andar pola parroquia en canto morre alguén. É dicir, a súa procesión pode ser unha recreación da procesión do morto. Ti non a podes ver vir, só sentila. Cando te levou a Santa Compaña ou anda preto, pode que cheires algo semellante como a cera, sentir un ar quente que pasa preto de ti ou escoitar os barbullos das almas que están a falar. O único xeito para que non guíes a procesión da Santa Compaña é prosinarse sempre ao saír de algún sitio cara ao exterior. Ademais, non podes estar no medio ou preto das portas da casa que conduzan ao exterior, por se acaso tes a procesión na casa e así a podes deixar saír. Como detalle curioso, tamén se di que cando pasas por un cruceiro non te podes prosinar, por se hai algunha alma aferrada a ese cruceiro e de súpeto decide aferrarse a ti. Na vila do lado din que a Santa Compaña pode levar tanto un caldeiro con auga bendita como unha cruz. Din tamén que non podes ver a Santa Compaña aos ollos, para que non che pase o caldeiro e te condene a levar a procesión en busca doutra persoa a quen pasarlle o caldeiro.
liberarse dela tan sinxelo como non haber.